Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe teño o inmenso placer de poñer voz ao magnífico traballo dun dos poetas que máis interese despertaron en min desde que tiven o placer de coñecelo e seguilo fai máis de 8 anos. Segismundo Fernández Tizón, co que compartín unhas gratas e enriquecedoras vivencias no Círculo Poético Ourensán, que hoxe por motivos nada agradables para min non son posibles e que espero que un día volvan a selo. Hoxe porei voz ao seu poema Perdón, que este excelente poeta e amigo regálanos no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor. Perdón por resistirme. Perdón tamén por ser un inconsciente que seguía os teus sonos, por buscar a alegría en tons de grises, por inventar sorrisos no leito de morte dos meus bicos. Perdón por inventarme poesías sobre mitos de amor inconscientes, sobre tocar o ceo cos meus dedos aínda manchados pola angustia. Perdón por non saber, por ser idiota que corre tras as pingas de este orballo que humedece o mundo no que habito. Pero eu son así, unha alma en pena por amar, por desexar non estar morto de corazón, de vida, de ansiedades que halagan cada outono. E pedirei perdón cando me renda, cando pida que afasten este cáliz que hoxe cheira o teu aroma, pero non sen deixar antes a vida e a palabra na batalla. Gracias, Segismundo.